O Partido Popular de Ribeira considera sorprendente que o goberno local presuma dunha negociación inexistente con respecto ao traslado dos redeiros á Lonxabella. Dende logo non deixa de ser sorprendente que o concelleiro do Mar de Ribeira salga en prensa a todo titular dicindo que está negociando activamente con Portos de Galicia o traslado das redeiras e redeiros da zona onde están pegados ás chabolas a Lonxabella. Dende logo, me parece que ese é o nivel de xestión e o nivel de negociación que coñece este Executivo, unha vez máis, deixa o nivel moi baixo, valga a redundancia. Eu creo que para que unha entidade e outra negocien activamente, terán que sentarse e falar e tratar un tema e chegar a un acordo. A voceira dos populares apunta que o concelleiro do Mar limitouse a facer chegar a Portos un ofrecemento da Asociación de Empresarios promovido durante a pasada legislatura para que os redeiros puideran trasladarse a Lonxabella e liberar a actual esplanada que ocupan para prazas de estacionamento. O señor Abraldes deixou en Portos de Galicia unha folla da Asociación de Empresarios de Ribeira, nin sequera unha intención ou un ofrecemento por parte do Concello de Ribeira, repito, un ofrecemento da Asociación de Empresarios de Ribeira, que tamén anteriormente a propia asociación tiña presentado pola Plataforma de Portos de Galicia, na que efectivamente, facendo alusión a unha iniciativa xa do goberno de Manolo Ruiz, onde se falou daquel posible traslado en tantas ocasións dos redeiros a Lonxabella e que esa zona puidese quedar para aparcamento, nos gusta que o señor Abraldes copie e reitere as iniciativas que xa foran propostas no pasado para este goberno.